A campaña electoral pon o punto final ás 24 horas deste venres. Os partidos políticos teñen até ese momento para facer chegar o seu programa á veciñanza, xa que mañá é a xornada de reflexión. Un descanso tras 14 días intensos de presentacións e promesas electorais, pero tamén de polémicas. O punto con máis tensión tivo lugar na illa, tras saír á luz que o candidato do PP, Matías González, fora condenado por agredir a súa parella no 2011. Isto provocou que a formación decidise que pase o que pase nas eleccións, Matías non formará parte do grupo municipal. A militancia da vila mostrouse a favor do seu candidato poñendo en risco a representación do PP na illa. As eleccións, os populares acoden buscando unha maioría absoluta que ata agora está en mans dos socialistas, que terá como representante nestes comicios a Luís Arosa. Tamén o BNG aspira a subir a súa representación e a cadar a alcaldía da man de Manuel Suárez. Ao outro lado da ponte, en Vilanova, as polémicas xurdiron tamén dende un Partido Popular que busca unha nova maioría absoluta. O equipo de Durán cargou nun primeiro momento contra Renova Vilanova, formación liderada por José Juan Durán, o irmán do alcalde, e posteriormente contra María José Vales, a representante do Partido Socialista, por unha suposta denuncia que finalmente resultou ser falsa. De feito, os socialistas de toda a comarca saíron este xoves a denunciar o acoso que Durán está realizando contra María José Vales. Na última semana tamén houbo malestar en Cambados. O PSDG liderado polo actual alcalde Samuel Lago cargou contra Sabela Fole, a representante do Partido Popular, por mandar cartas ás casas supostamente mentindo a veciñanza coas medidas do PSOE. Cambados, precisamente, é unha das prazas máis abertas, cun bipartito minoría formado por PSDG e Somos Cambados, apoiados polo BNG, e na oposición con PP e Cambados Pode. As 5 formacións repiten nestes comicios uníndose tamén Vox. E finalmente a polémica saltou en Ribadumia, onde o actual alcalde David Castro, agora nas filas do PP, tras a maioría absoluta con independientes por Ribadumia, denunciou un montaxe fotográfico que atenta contra a súa persoa, ademais de diferentes insultos e bulos cara a él en perfis falsos das redes sociais. O candidato agora do PP busca revalidar a maioría absoluta fronte a Somos Ribadumia, PSDG, BNG e Xuntos por Ribadumia. No resto de concellos, a campaña transcorreu con máis tranquilidade. En Vilagarcía e o Grove, os socialistas buscan revalidar as maiorías absolutas. En fronte terán a BNG, PP, Esquerda Unida e Podemos. Na capital do Salnés, ademais, preséntase Vox e na Península Meca o Partido Galeguista. Tamén busca a maioría absoluta Marta Giral de Cenmeis. Tentarán evitalo PP, BNG e Vox. Por parte do Partido Popular, a formación busca revalidar a maioría absoluta de Sanxenxo. Tras integrar a SAL, en fronte terán a PSOE, BNG e Podemos. Máis incerta está a situación en Meaño. O actual alcalde, Carlos Viéitez, preséntase coa súa nova formación Veciños de Meaño, tras ser expulsado do Partido Popular. O rexedor busca maioría absoluta contra Independentes por Meaño, PP, PSOE e BNG.